A fronteira entre Galicia e Portugal é unha das máis antigas de Europa. Ao dividirse no século XII o antigo reino de Galicia e con el a bella unidade cultural e política da Galicia romana e sueva, esa fronteira volveuse unha cicatriz. E como todas as cicatrices, de cando en vez, aínda fai acto de presenza. Aínda que a fronteira no río Miño está chea de grandes fortificacións, baluartes, castelos, que son testemunha dos sucesivos conflictos que se viviron nese territorio, penso que na Raia Seca, especialmente no Val de Salas, onde esa cicatriz política ficou cristalizada. O arqueólogo e historiador Juan Manuel Galiña está preparando a súa tese de doutoramento sobre o poboamento histórico deste val. O Val dos Salas está inzado de restos arqueolóxicos e conta con documentación medieval pouco revisada que nos achega unha visión moi dinámica deses primeiros séculos de formación da fronteira, cando non se tiña claro onde remataba Galicia e comezaba Portugal, ou cando esa raia podía cambiar dun día para outro. Con Juan Manuel Galiña tive unha charla para coñecer este momento e ese territorio. E de paso, falamos tamén do novo mito moderno que é o Couto Misto e a realidade histórica que hai detrás del. Pode que mesmo te sorprendas. Estás no podcast Na Volta da Folla e fálache Manuel Gago. Aquí vos queda a conversa. Pois estamos con Juan Galiña, que imos falar alrededor do Val de Salas. Juan, de que concellos estamos falando da provincia de Ourense? Pois do Val de Salas estamos falando de parte do concello de Baltar, parte do concello dos Blancos, parte do concello portugués de Montalegre, parte do concello de Calvos de Rendín e parte do concello de Muiños, e unha parte moi pequeniña do concello de Lobios. Juan está traballando nunha tese moi ambiciosa, é dicir, intentando comprender o poboamento do Val de Salas, especialmente enfocado na Idade Media. Contanos un poquinho que é o que estás facendo nesa investigación. O que estou facendo nesta investigación é que o Val dos Salas hoxe en día non é entidade administrativa ninguna, pero durante a Idade Media, a época moderna, sí que foi unha entidade administrativa, que foi a merindade de Val de Salas. Entón, a miña investigación intento centrala no poboamento do que foi a merindade no século XVI. O que era a merindade no século XVI, pois o que intento facer é facer un estudo do poboamento, como se chega a configurar ese momento do século XVI-XVII. Para iso, ao final, tens que remontar moito no tempo, non? Si, estou chegando unha cousa que, en principio, que xa estou na redacción da tese poñendo, que, en principio, era século IX, século XV, pois estou chegando, en algún momento, a estudiar algún castro, mira onde estou a chegar, e logo estou chegando en algún momento hasta a época moderna, contemporánea, século XIX. Claro, o tema é amplísimo, pero hoxe quería falar contigo de un momento como bastante especial, que é a configuración da fronteira entre Galicia e Portugal, en lo que o Val de Salas, pola súa disposición, é un espacio privilexiado, non? Para entendela. O Val de Salas, que a configuración da fronteira, sobre todo nesta zona do sur da provincia de Ourense, foi un sitio bastante especial, por moitas cousas que, se queres, podemos ir falando. Sí. Como, digamos, vamos a remontarnos ao século XI, ese primeiro momento, digamos, do conflito político que acaba convertíndose na fronteira entre o Reino de Portugal e o Reino de Galicia. Que sucede nese momento? Que pasa no Val de Salas en ese momento? Como se artella? Que podemos atopar ali? Bueno, o Val de Salas no século XI, non vamos un poquinho máis para atrás. Vámonos aí ao século IX, X, polo que estou detectando, sobre todo nos estudios de documentación do tombo de Celanova, do mosteiro de Celanova, era que era propiedade de unhas grandes señores, dunha nobleza, nalgúns casos laica e outra religiosa, que eran poseidores de grandes terrenos en todo as Salas. Non hai un tal Vimondo que no século X o señor posee cantidade de terras, funda vilas, funda mosteiros, funda iglesias e ten muiños, ten pasos de pontes e tal, que logo, por o que, as súas creencias religiosas e o poder que aquí de Celanova lle cede parte desas posesións todas lle cede a Celanova. É dicir, hasta o nacemento do mosteiro de Celanova, o que detecto eu nesa alta Idade Media, que o Val dos Salas estaba configurado por grandes señorías, non, por señores locales que ostentaban o poder, non, condes, o que chaman agora os condes, non? E había unha estrutura un pouco como de aldeas que podemos atopar hoxe en día, ou ainda non era así? Boa pregunta, eso ainda estou definindo, e había moita vila, que chamaban vilas, que eran como aldeas moi pequeniñas, que o que estou vendo agora é que esas vilas se acabaron como fusionando todos en núcleos actuales. Vale, teño casos detectados que eu por aí, como por exemplo na zona de Xermeade ou na zona de Santiago de Requiás, que cando ti ves o tombo de Celanova, que che nomea vila, todo ao redor dese núcleo,
E incluso che dice na zona de Xermeade, ou na zona de Requiás, e che dice que hai todas esas vilas, e pasado como século e medio xa só aparece Requiás ou xa só aparece Xermeade. É dicir, como que tende todo eso a unificar, serían pequenos núcleos situados en zonas seguramente ricas agrícolas, porque o que estou facendo agora estudio agrícola se ve que na zona, porque non as teño todas localizadas ao 100%, sabes? Nesas zonas que che non vea máis aproximadamente esas vilas, son zonas agrícolas máis ou menos moi boas, sobre todo para tema de pastoreo, de gando, porque o Val dos Salas agrónomamente é bastante pobre o territorio. Vale, po centeo, ten zonas, pero é máis ubicada a gandeiría, entón eran zonas óptimas para a gandeiría. E ves que según van pasando esos século e medio, chegado ao século XI, eso xa desaparece todo e xa só aparecen basicamente as aldeas que chegan á actualidade. E dices, estemos en ese momento, temos o escenario no século XII. Exacto, ahora mesmo está un escenario que estamos casi como que estamos vendo sempre. Sí, en tema de núcleos de poboación, vale? En tema de poboación, basicamente o escenario que temos agora, algunha aldea que aparece, desaparece, logo están os casais, que xa sabes que tamén é outro tema, que eses pequenos núcleos alrededor das aldeas, que se noman moitísimos, que tampouco nunca acabas de saber onde estaban, que eran exactamente, e que eso sí que se manteñen hasta o século XV. Non me anse, o casais da Bollos, o casais de non sei que, tres cais a sala, que creo que, bueno, por a definición das aldeas, pois, te ves o núcleo central da aldea, e logo ves pequenos núcleos de casas alexados a 1 kilómetro, 2 kilómetros, tal, que en algún caso a toponima o define, non? Aquí na zona de Cados, pois hai varios caixais nomeados na documentación e logo ti ves a toponima e che dice casal de non sei que, casal de non sei cuánto e casal de non sei que. E que sucede a nivel político no século XII cando empeza a producirse esta un pouco, digamos, a rebelión do Condado de Portugal? Que sucede a nivel? Bueno, o que no Val de Salas é moi difícil de definir. O que sei que li un documento que agora de cabeza, claro, como estou así non che podo decir, que se parece que Alfonso Enríquez chega hasta Ribeira e en Ribeira acaba montando unha torre defensiva. É dicir, cando se independiza Portugal, ele chega a meter todo o Val dos Salas en Portugal. E digamos o primeiro inicio de disputa. O primeiro inicio de disputa. Logo, cando xa o derrotan e tal, que renuncia a Limia e ao Toroño, pois considero que cando é a disputa por Limia e por Toroño, non, que esta disputa, el tería o dominio de todo o Val de Salas, cando ya quitan a idea que o derrotan, pois regresaría para atrás. Pero moi curioso a idea de Alfonso Enríquez ao principio, porque tamén Alfonso Enríquez pretendía un Portugal que estaba moito máis arriba dentro de Galicia. Estou pensando, por exemplo, en as súas incursións prácticamente hasta Olérez. Hasta Olérez, sí, hasta o Miño, hasta o Alto Miño. Efectivamente, é dicir, el procura estar máis ao norte do que finalmente foi. Sí. E entonces, por que o Val de Salas acaba funcionando como esa especie de fronteira? Que non sabes moi ben... Eu creo que por a orografía xeográfica, por as montañas. Acaba funcionando montañas porque ten a vertiente montaña do Larouco e Serra do Xurés, que fan como unha fronteira natural que é ideal para dividir un territorio do outro. Sabes, eu creo que aí dicen, chega un momento que parten e dicen, bueno, pues tú ali, eu pa aquí, aparta as augas vertientes, é o ideal, serra e augas vertentes. En ese momento, cando empezan a funcionar tamén determinados castelos, non? Determinadas fortificacións en esa zona. Exactamente, aí o que detecto eu é que nese momento da independencia, a partir do 1140, non, máis para diante, seguramente a partir do 1160, 1170, xa cando el retrocede, é cando empezan a funcionar as fortalezas, porque todos empezan a documentar a partir do 140, bueno, a Aguiar da Moa, que probablemente xa estuvera antes, documenta só no 146. Claro, o sea, recordemos que Portugal se dá efectivamente en 1140, sí, pero as fortalezas empezan a aparecer un pouquiño despois. Un pouquiño despois. A Picoña aparece no 1187 por primeira vez, que sería fundada máis ou menos por aí, a Aguiar da Moa, que era o Castello Señoral, no 1146, San Joan de Oleiros no 1146, e sí, esas fortalezas principales aparecen nese momento de conflictividade. Efectivamente. E en que se plasma esa conflictividade no Val? É dicir, hai incursións, hai situacións escaramuzas... Pois, eso sí que documentalmente non está registrado. De momento non podemos decir que nese momento haiga... Seguramente as haiga, porque se ele chega hasta Limia, hasta a zona de Ribeira de Limia, e logo expulsan, ten que haber conflicto. Senón, como o expulsas? Pero neses momentos, de momento non temos... Documentalmente non está registrado e arqueolóxicamente queda moito por... Pero despois sí que vai haber conflictividade. Sí, e o que sabemos nese momento é, agora o detectamos no Castro da Bullosa, que, claro, subimos ao castro que che contei, e hai un castro do ferro 1, ferro 2, e logo arriba hai unha datación do século XI-XII.
É dicir, dun algo dese período. E que temos enfrente do Castro da Bullosa? O castelo portugués do Portelo, que é un castelo tamén alto medieval, seguramente de orixe incluso romano, porque nas fontes portuguesas do século XX se nomía que apareceron ali monedas e tal, igual pode for un castelo un romano, que os portugueses reaproveitan, e claro, os de Galicia dicen, pois nós temos que montar algo para... E aparte hai un camiño natural que pasa para comunicar entre esas serras, para pasar dun sitio do Barroso ao Val dos Salas. E entón ves que aí como se enfrentan unha co outra. Logo, o castelo de Aguiar da Moa tamén está situado para viaxear todo o valle e ten enfrente localizas os dous castelos portugueses, a Portelo e a Picoña, e o de Portelo igual, localiza todos os castelos galegos que poida haber. E logo, onde está a Picoña, que está metida no Valle da Picoña, que é un valle profundo, enfrente, que temos enfrente o Castro de Rubiás. E que hai no alto do Castro de Rubiás, que falta por estudiar, según a ficha de patrimonio, outra torre, que probablemente que a Santi dixo que vira cerámica medieval e tal e cual, e é verdad que vas ali e as estruturas que ves toda a pinta dunha torre. É dicir, estáse organizando algo, estáse montando algo, e que aquí isto temos que ter vixiado para o que poida pasar. Claro, se está fortificando todo ese espacio. Todo ese espacio, sí, con torres probablemente non moi grandes, unhas cousas, pero basicamente sí, para... Bueno, pero avancemos un pouco, porque claro, esa fronteira se vai fortificando, pero hai colectivos dunha banda e doutra banda da fronteira que teñen relacións en ese período, colectivos galegos, colectivos portugueses, non? É dicir, poboacións, xentes, asuntos conxuntos. Como é a vida nesa fronteira durante a Idade Media? Ao principio, cando... según as fontes e según moitos historiadores que escriben sobre o tema, ao principio se ve que esta zona, a zona da Limia, tal, o Alto Miño, tal, o Baixo Miño, perdón, e o que querían era ser portugueses. Era ser portugueses. E na área do Val dos Salas é unha cousa que se mantén, sobre todo nas aldeas mixtas, que eso poderemos falar despois, cando se produce a independencia do Couto Mixto, bueno, a independencia, a Constitución do Couto. No, ao revés, cando o Couto Mixto pasa a depender xa da corona definitivamente pasa a ser de Castelas, pasa a ser español, digamos. Esa xente, sobre todo Rubiás e Santiago, querían ser portugueses. Hai un... que eles teñen... Ti pensa que nese momento un rei de Castela por aquí nunca pasou. E o comercio con Portugal foi durante toda a Idade Media e a Idade Moderna. A día de hoxe as relacións foron moi potentes. Entón esa xente casi se identificaba máis con Portugal que con Galicia. Sí, pero bueno, ti tes investigado, por exemplo, tamén, o mellor xa avanzando un pouco máis no tempo, pero tes investigado, por exemplo, episodios, digamos, que están documentados de violencia, de incursión dun espacio do outro, non? Sí, no século XIV procese a guerra castelán-portuguesa e está documentado que o Castelo da Picoña o derruban. Que non derruba? É Alfonso XI. Alfonso XI, bueno, as tropas dele, non, obviamente, derruban o castelo, e o rei portugués, que era Alfonso VIII naquele momento, cando acaba a guerra, lle quita a todo o Barroso, lle quita a pago de impostos, dicille que non teñe que pagar rentas, excepto as das igrexas e as da Picoña, e dice que non lle quita as rentas da Picoña porque ele era o que lle pagaba o alcaide dese castelo, e aparte que había que reconstruílo por o conflicto que había pasado. É dicir, aí xa temos un episodio moi marcado do que pasou nese momento. E que pasou na aldea de Pena, que ti coñeces ben? Bueno, a aldea de Pena é ese outro conflicto, pero xa estamos saindo da Idade Media, xa estamos no século XVI, no 1518. Según as fontes, o que pasa aquí é que había unha gran rivalidade, que se levaban moi mal o alcaide da Picoña do momento e o meriño do Val de Salas daquele momento. Entre eles levábanse moi mal, e se empezan como a enfrontar un con outro, e os habitantes das aldeas mixtas empezan a tomar partido. Os galegos empezan a tomar partido por o meriño de Val de Salas e os portugueses empezan a tomar partido por o alcaide da Picoña. E se produce aí nesas tres aldeas máis o Castelo da Picoña un enfrontamento, podemos chamar de guerrillas, vale? O enfrontamento chega a ser bastante grave, porque nunha persecución que lle fan ao meriño de Val de Salas por a carretera, por o antigo camiño de Tosende, os portugueses tópanse cas tropas do conde de Monterrey, e o conde de Monterrey, claro, veñen 4 soldados bueno, soldados non, 4 señores con unhas espigardas e tal, e acábanos matando, sabes, matan a varios e tal. E dentro deste conflicto, como se levaban tan mal, unha noite o alcaide do Castelo da Picoña e o alcaide de Montalegre, bueno,
según o documento, o alcaide de Montalegre lle manda ao alcaide de Picoña e a 4 compinches que incendien a aldea de Pena, porque a aldea de Pena se atopaba nun sitio estratégico, porque a Picoña hasta ese momento, hasta 1518, para poder salir a Portugal, tiñen un camiño que iba, porque a Picoña, para entendernos, a Picoña estaba totalmente rodeada, nese momento, no século XVI, estaba totalmente rodeada de aldeas galegas, das aldeas galegas e mixtas, non tiña territorio portugués, era un enclave. Sí, que esta a mí unha presentación que fixeches hoxe na xornada era como moi sorprendente, que se ve o outeiro no que estaba o Castelo da Picoña e apenas nada. Apenas nada. Se territorio, é dicir, era un enclave portugués no medio de Galicia. No medio de Galicia, efectivamente, claro, que estaba para vixiar os pasos, os camiños fronteirizos e pouco máis. E entonces eles, para poderse desviar, para poder ir a Montalegre, tiñan un camiño que, según a fonte, non o dice explícitamente, pero se deduce que era un permiso real da Corona de Castela, para poder pasar hacia Portugal por a aldea de Pena. Que pasa? Pois creo que no momento que houve ese conflicto, a aldea de Pena lle debía estorbar, porque seguramente, cando eles tiñan ese conflicto montado co Meriño do Valdesalas, seguramente viña xente a axudarlle de Montalegre e pasarían por ali, e entonces o que deciden é prenderlle Luma aldea. E prenden a Luma aldea o 31 de decembro de 1517. Está documentado que esa noite do 31 de decembro de 1517 incenden a aldea. Non é como conta a historia, que non que a historia... Claro, porque hai que dicir porque esta historia que sucedeu en 1517 e decía 500 anos se preservou na memoria tradicional. Na memoria tradicional, sí, a memoria tradicional sempre contan que a aldea que foi incendiada era abandonada, vale, que incendiaron, que ardeu, e que foi abandonada e que a xente desa aldea se marchou para a aldea de Muños de Cerdedelo, perdón. Na realidade, que non quere dicir que a aldea non fora abandonada máis adiante, que podemos entrar despois niso, vale? Na realidade foi que nese momento incendiaron 4 casas, según se documenta que se incendiaron 4 casas, e que houve xente que se queimou. Tamén hai que dicir que a aldea, que a estuvemos excavando e limpiando, hoxe temos localizados 8 núcleos. 8 núcleos? 8 núcleos de vivendas, que serían vivendas con cuadras e tal, é dicir, tampouco había ser moito máis das 4 casas, Sí. Pero a aldea... Que a aldea, para que a xente se faga unha idea, está como no alto, bueno, no monte, no alto, non sí, está no fondo do val. Está no alto do monte, e o nombre ven de Pena, porque está... Porque hai penas, hai unhas penas tremendas que son aproveitadas para construir, era unha construcción moi pobre, de peñascos grandes, moi mal feitos. Era unha aldea que vivir ali non debía ser fácil. Claro, que tamén nos dá unha idea de veces das condicións nas que vivía xente no século XVI. Sí. Eran unhas condicións duras. E o que pasa aí, que incendian a aldea, e anos, meses máis tarde, a final de 1518, cando xa interveñen xa, porque se obliga, o conflito chega a tal que ten que intervir o rei de Portugal e o rei de Castela, o emperador Carlos V, e o de Portugal ahora mesmo non me acordo quen era, creo que era Joao II, me parece que era, non estou dicindo que non me acordo. E se obligan a ter que intervir os reyes porque desde Rendín, a aldea de Rendín, que é curioso, lle escribe aos reyes de Castela que interveñan porque ese conflito lle está acabando co comercio con Portugal. Porque Rendín está pegado á aldea de Tourén e tiñan moitísimo comercio histórico, bueno, que hasta o día de hoxe, que moito comercio histórico, e dicenlle que por favor que interveñan, que están acabando cas paces do territorio e co comercio, que se están arruinando, porque claro, ese conflito non hai comercio, lle rouban as vacas, vas cogando, che matan as vacas, che comen unha ovella, te prenden por sin... porque logo neste conflito detiñan xente das aldeas, os levaban presos á Picoña, logo tiñan que pagar para soltalos, outro levaba ou prendía nas cárceles de Rendín e había que pagar para... Ese tipo de violencia sucedía en parte porque era unha fronteira, quero dicir que si dentro, digamos, dentro de Portugal ou dentro de Galicia non podería existir desa mesma maneira porque interviría a xustiza dunha forma máis directa, non entendo? Claro, sí, pero o problema... Hai unha zona de fronteira, entón funciona casi como un far west. E o problema que foi que como esas aldeas, esas 3 aldeas dese momento, que eran Santiago, Rubiás e Meaos, eran 3 aldeas de xurisdicción compartida, a lei tamén era moi laxa. Porque non había unha lei que dixera, sabes, non son portugués, son galegos, son... Eu creo que aí máis ou menos cada un se rixía por a lei que máis lle conviña. Entonces era moi difícil de aplicar a lei. Como aplicabas a lei? Como entrabas aí? Porque tamén entrar nun conflicto con outro reino por eso, tampouco... De feito, o documento mesmo dice ao final, cando, bueno, acordan todo o que acordan, dicen que acordan por as boas paces dos países, bueno, dos reinos que por culpa deso non se vai montar unha guerra entre reinos por ese espacio de territorio, daí lle veñen algúns dos privilexios que lle darán ao futuro coutumisto, non, dese momento. E a aldea de Pena que se me empecé a ir,
E no final do documento tamén lle dan permiso ao conde de Monterrey, que era naquele momento que o señor dese, que a reconstruían. O rei de Castela lle dice que a pode reconstruir, que pode volverse rehabitada, pero ese camiño que iba da Picoña a Pena, lle dicen tanto a Monterrey como ao Duque de Braganza que non se pode utilizar nunca máis, por as boas pazas da xente que habitaba en Pena, e que se acaso algún se atreva a utilizar o camiño e pasar por aí, terá que lle pagar aos habitantes de Pena 9.000 ducados, que creo que sería moito dinheiro para ese momento. E entonces ese camiño se abandona e creemos, según a investigación, que empezan a utilizar o que será o futuro camiño privilexiado, ir por Tourén e tal. Bueno, o sea, que de aí dese conflicto podría estar nacendo o famoso camiño privilexiado, sí, de un día. Podría estar nacendo aí un pouco máis ese camiño privilexiado, sí. Sí, cando nace o Couto Misto, como entendemos? O Couto Misto, tal como entendemos, por o que eu teño documentado estudiar, o que se peza a chamar Couto Misto é unha cousa de, seguramente, principios do século XVII. De principios do 18? Sí, como Couto Misto. Claro, fíxate que eu pensaría, e creo que moita xente pensaría que é anterior, todo, digamos, eso, a idea do Couto Misto. O sea, que principios do 18. Se ele empezas a conformar a raíz deste conflicto, claro, empezas a conformar o que é o Couto Misto, o que é a idea do Couto Misto. Sí, sí. Pero eu, hasta 18 non lle chamaría... Non existe, digamos, esa casi figura institucional. No. O sea, que realmente é relativamente recente. Sí, porque de feito, hasta durante o século XVI, sabes que se falas do Couto Misto, falas dun territorio acotado, cun un xuez de honra, que elixían as 3 aldeas e tal. Claro. Século XV, século XVI, e hasta mediados do século XVII, ou máis daí non che podo dicir moito máis porque non estou entrando moito, se documenta que chega a haber hasta 3 xuíces. Claro. Hai un xuiz portugués, pos portugueses, que lle pagan ao Castelo da Picoña os seus tributos, están registrados os tributos que pagaban. Logo, outro xuiz que era pouco que chamaban o Concello de Rubianes, que o Concello de Rubianes estaba conformado por os galegos de Rubiás e Santiago, que tiñan o seu xuiz, e lle pagaban os tributos ao Castelo da Guiar da Mo, hasta o século XVI, e despois ao Miriño de Valdesalas. Primeiro a Merindade da Guiar da Mo Valdesalas, e logo ao Miriño de Valdesalas. E logo Meaos iba a parte co Concello de Tosende. Os portugueses iban cos portugueses, vale? Pero os galegos estaban metidos, os galegos de Meaos estaban metidos nun concello que era o Concello de Tosende e tiña... No, a ver se entendo, na mesma aldea había galegos e portugueses, os portugueses... Os portugueses das 3 aldeas lle pagaban a Picoña. As 3 aldeas tiñan veciños dos dous reinos. Dos dous reinos. E eso se registra, eso xa se registra desde o século XIII, sí, sí, que é o primeiro registro que temos no 1258. E eso, os galegos, e aparte xo dicen que non había problemas ningúns, que lle pagaban tributariamente, e se registro que, bueno, non che sei dicir moi ben, pero, bueno, por exemplo, o Castelo da Guiar da Mo, lle levaban leña, un lumbelo de viño e unha pichola, un lumbelo de porco e unha pichola de viño. E logo lle tiñan que facer os servicios de leña e erva unha vez ao ano. É dicir, aí se resiste. Logo, para Picoña, pois os casados, bueno, o típico, os casados pagaban un carneiro, os que pagaban a luctuosa, todas estas cousas. E estaban, e eles o sabían. Sí, e entón, eso, digamos, acaba sendo unificado nesa figura do Couto, entón, a principios do século XVIII? Sí, empezase neste momento. Claro. Vale, no 1518, despois do que pasa este conflicto, os reyes de Castela é que é moi difícil de explicarche isto, porque é un proceso moi longo. Nestes momentos eles dicen, cando pasa isto todo, o que che dicía antes, non? Que non iban perturbar as pazas dos reinos por culpa destas 3 cousas. É como dunha escaramuza. Entonces eles o que fan é que lle acotan as 3 aldeas, acotan o territorio, como que lle montan como unha especie de couto, dicen, estas 3 aldeas teñen este territorio que é delas, vale? É delas. E logo dicen que as autoridades portuguesas só poden deter e xulgar a habitantes portugueses. E as autoridades castelán só poden deter e xulgar, bueno, as castelanas de Galicia, a habitantes galegos. E que logo, se ti eres galego e te paran os portugueses e levas algo que é contrabando, pero como eres, que aí eu creo que é onde ven o origen do camiño privilexiado, e tú eres galego, eu non che podo quitar o contrabando. O que sería naquele momento contrabando, que non sei o que sei, bueno, chamamos contrabando, pero... E se eu son portugués e me paran os galegos, tampouco me poden quitar. E
E entonces aí Eso tiñe que dar lugar a unha cantidad de situacións. De situacións iberosímiles totales, claro. E entonces eu creo que aí ven a picaresca galega. Bueno, a picaresca dices, sí, no, eu son portugués, non, eu son galego, a mí non me quitas. E logo ese documento, a ver se me acordo agora do nombre desta autora, Tamar Herzog, ela o define moi ben, que ese documento se convirte como nun documento fundacional. É dicir, eles despois que os conflitos siguen na fronteira, siguen conflitos durante o século XVI, a Guerra de Restauración, de feito, o couto misto, cando se produce a Guerra de Restauración e cando Felipe II se fai con Portugal, en teoría, xa non é misto. En teoría, pero según os documentos sigue mantendo... Claro, porque ao final os reinos, cada un deles tiña a súa xustiza. Exactamente. Claro. E Portugal, cando acaba a Guerra de Restauración, reclama que se obedezca e se lle devolvan os privilexios aos habitantes portugueses desa zona, é dicir, que son portugueses, que se manteñan como súbitos portugueses que non son casteláns. E o inicio de que digas que se formaliza un pouco ese couto máis a principios do 18 pode ter que ver tamén co cambio de dinastía, de Austria a Borbóns ou algo desto? Sí, ou algún tipo de cambio político que é derivado deso? Pode ser. E que eu aí se me escapa un pouco. Penso no aire, porque quero dicir, me chama a atención que xusto nese momento se produce... Porque a final do 17 xa hai unha situación que é moi curiosa, porque no final do 17 aí denuncian os condes de Monterrey, os condes de Lemos, aí hai un... 16, o denuncian por o tema do pago de tributos e tal e cual, e cando emiten a sentencia no 1590, aparecen todas as aldeas do Val dos Salos, menos Tourén, que era portuguesa, menos as aldeas mixtas. É dicir, aí xa se detecta algo como que este xente xa non paga este tributo, sabes? Pero, sin embargo, ti sigues lendo e naide lle chama couto misto. Siguen chamando o couto o Concello de Rubianes e Meao sigue estando con Tosende. Pero aí xa se empeza a detectar como, e xa tiñan acotado o territorio. Sin embargo, as aldeas siguen como traballando independientes. Eu creo que a formación é cando decaen o tema das casas señoriais, a final que no 19, non? Que cando decaen as casas señoriais, creo que é cando sí xa se establece definitivamente o que será o couto misto, de dicir, pois... Que hai de todo, a veces un lee, digamos, na rede ou lee artículos alrededor de, casi define moitas veces o couto misto como unha... Eu teño visto incluso que lle chaman casi como unha república independente. Eu creo que ese tipo de informacións son exageradas, non? Son exageradas. Para min, como investigador, eu detecto que lle podríamos chamar, e aparte o propio Instituto de Lesa de Modesto Brandón, que el dice que veñen privilexios de tempos inmemoriables, pero Instituto de Lesa de Modesto Brandón che define perfectamente cando é, en moi entre comillas, lle podría chamar o couto misto república, que sería a raíz do, que agora non me acordo cando decae a Casa de Braganza, 1809, bueno. Hai un momento que cando xa can as casas señoriais, no 19, non hai quen nombre o xuiz. Vale. Esta hai que poñernos aquí, desde a Idade Media os xuices, en toda a Val dos Salas, supoño que en todos os sitios, primeiro, os xuices de honras, que todos os concellos tiñan o seu xuiz de honra, tiñan que ser nomeados por o señor de turno, por o señor, que nos nomeaba, pois era o Meriño, o alcaide do Castelo, o nombre do señor, non? Ou o nombre do rei. No que era o tema dos pueblos mixtos, había o portugués, que o nomeaban desde o Castelo da Picoña, e o galego, que o nomeaba pois, o conde de Monterrey, e que, bueno, como entre foron os dous, e logo, cando xa se quedou pois e o nomeaban o conde de Monterrey. O conde de Monterrey e o conde de chega a un punto que eliminan os xuices, convirten todo nun correximento. No 17 eliminan a merindá, eliminan os xuices e centran todo nun correximento, nun correxidor que fai de xuiz de toda a zona, vale? Entón xa deixa o xuiz español xa se deixa de nombrar, xa non existe, pero se sigue registrando que os galegos desta tal, de feito protestan, pero os galegos van á autoridade do correxidor, que en principio se sitúa en Rendín e logo se vai para Ganade, que a xente do Val dos Salas protesta, porque dice que Ganade que lle quedou moi lexo. Bueno, Ganade, non sei se coñeces, é unha aldea ao lado de Xinzo, e que teñen que baixar, e que teñen que ir ali, logo os levan para Portela, por Castelo de Pena, e ainda protestan máis porque ainda teñen que ir máis lonxe. Claro, pero é que eles tenden como a centralizar... Claro, tenden a evitar consumir tamén pagar tantos. Pero desde Portugal sí que siguen mantendo, desde a Picoña siguen nombrando o xuiz portugués.
Cando chega o século XIX, que desaparecen definitivamente as casas nobiliarias, Brandón o dice que non había que nombrar ao xuiz. Dice, claro, que de repente non íbamos ali, non tiñamos que nombrar ao xuiz, Monterrey xa facía moitos anos que pasaba de nós, os duques de Braganza xa non nos fan caso, ele non sei se sabrían que estaba pasando, e deciden ele seguir elixindo o xuiz e seguindo nombrando eles. Por a súa conta. Por a súa conta. E entonces aí... A principio do século XIX. A principio do século XIX, e o coutumista desaparece a final do XIX. Entonces aí nese momento, aí en 40, 50 anos, sí que podíamos decir que quedan como un... Logo tamén se mete por medio a Guerra de Francia, e que quedan aí como nun mundo de territorio de naide, que creo que é onde se forma realmente esa historia de un sitio totalmente... Que tamén un pouco mítico, non? É dicir, un pouco mito, non? Eso nos últimos anos, esa idea tamén do punto visto como algo totalmente independente. Tampouco era totalmente independente. A ver, sí, porque queda como un terra de naide, e sí que teñen os privilegios nese momento de non pagar tributos, de elixir o xuiz... Que era unha cousa que aos galegos da época lles preocupaba moitísimo, o tema dos trabucos, o tema de todos os impostos, era... Hai moitísimas queixas por toda a presión fiscal. Sí, e logo... Se ali non la teñen, realmente se tiña que sentir moi distinto. Bueno, tamén na realidad era que o tema que dicen do tabaco e tal cual, pero bueno, se tú les as fontes, les a Madoz, les a o Márquez de Senada, les o propio Modesto Brandón, o tabaco tampouco era unha cousa que... Non é esa leyenda que se conta, non. O tabaco se ve que era bastante malo, que producían bastante pouco, e que non creo que só o estanco da corona de Castela de Portugal lle causaron dolor de cabeza. Eu creo que máis o do tabaco foi unha disculpa para acabar con eles, que para que fora un daño, sabes, de tributo. En que medida esa fronteira, xa para rematar, en que medida esa fronteira marcou, digamos, a identidade do Valdesalas? A fronteira e a identidade do Valdesalas marcou non culturalmente non, porque somos a mesma cultura. Se ti vas a unha aldea do outro lado do Lourouco e vas a unha aldea, a cultura, as costumes, as formas de facer, somos a mesma. O único que creo que marcou foi a identidade. Non, a identidade de nacionalismo de que ti eres galego e eu son portugués. Pero as costumes, as formas de traballar, as formas de vivir, as formas de ser, que son as mesmas. De feito, se tú analizas, sobre todo nesta zona da Baixa Limia, a partir da Boullosa, Rendín todo para baixo, é o mesmo, os estilos de fornos, as casas dos bois, a finca do boi, toda a forma de estruturarse as aldeas, de vivir, de traballar, é a mesma, somos idénticos dun lado ao outro da fronteira. E a fronteira marcou diferencias, digamos, entre matrimonios, seguiu habendo matrimonios mixtos nas dúas partes? Seguiu, de feito, no ano final do século XV, principios do XVI, o rei Manuel I dá un permiso para que se poidan casar. A xente A xente da zona do Valdesalas dá un permiso para que se poidan casar galegos, con portugueses, portugueses con galegos, e lle reduce, porque sabía que non pon o imposto, pero había uns impostos por casamento e ellos reduce. Incluso como para favorecelo? Para favorecelo, dicelle que a xente da terra da Picoña, do Portelo e tal e cual, que se poidan casar e poidan transportar ganados os matrimonios dun lado para outro para reducir. É dicir, favorece eses matrimonios. Que curioso eso. Que curioso, sí. É que, é o que che digo, o comercio, supoño que toda a Idade Media, onde máis se resiste na época moderna, porque é cando temos máis documentación, e hasta a actualidade, era moi potente. Ti se te metías a estropear, é que as aldeas, de Randín a Tourén, que é a aldea máis cercana, vas andando en 5 minutos. Desde a Picoña al día seguinte de Portuguesa a Mouriña, media hora cruzando o monte, é dicir, as relacións, e logo o que pasa, desaparece o coutumisto, época moi contemporánea e tal, o contrabando, é dicir, as aldeas de aquí hasta a entrada na Unión Europea, era o contrabando era un modo de vida. De feito, a última víctima que se sabe que foi morta por o contrabando foi no ano 1989. É dicir, a fronteira ao final foi unha liña que se marcou, pero entre nós eu creo que históricamente nunca nos acabou de partir. Pois con esa reflexión final eu creo que podemos dar por rematada a charla. Moitísimas grazas. Gracias a ti. Por iluminarnos sobre esta zona que para o resto de Galicia é un pouco descoñecida, pero que, sin embargo, estás descubrindo unhas cousas moi interesantes alrededor dos cambios históricos que se deron neste... Sí, xa ves que vou saltando, porque son moitas cousas que agora estou intentando escribilas para plasmalas,
E aparte, como no tema do Couto-Misto, esa zona hai como saltos de séculos na documentación. Entonces hai, por eso, cando che dicen a República Independiente do século XII, eu sempre digo, pero tú baséame, eu fixe un estudio que eu escribí un artículo sobre fontes historiográficas do Couto-Misto, fixeron a TFG, depois fixe un artigo. E é unhas fontes do 18, 19 e tal, en ningún momento nadie che sabe dicir se eso realmente de que orixe. E as fontes, todo o que lees e tal e cual, todos te conducen a ese momento que che digo eu. Século XVIII, século... Claro, moito máis recente ao mellor do que un podería esperar. Eso sí, o que podes quedar é que o inicio de toda a historia de configuración do Couto-Misto é a partir dese conflito do 16, que é cando empezan cos primeiros privilexios, eso. Privilexios entre comillas, acoutan o territorio para que non nos podan molestar. O que che digo, os portugueses só poden deter a portugueses, os galegos só poden deter a galegos, lle fan devolver o ganado todo o que tiñan uns e os outros, o que ellos tiñan secuestrados, e aí é cando se fai o xermen. E logo, según Tamar Herzog, porque eu aí xa se me escapa de... Ela estudia e dicen que ese documento, que hai un conflito logo a principios do século XVII, na final do século XVII, no século XVIII volve a haber varios conflitos de fronteiras e pequenos conflitos, e eles o que fan é sacar sempre ese documento como, mira, nós tedos isto non nos podedes molestar, tedes que nos deixar en paz. E a máis, no século XIX, cando hai a guerra dos franceses, a base do exército castelán se asenta na Bullosa. E o general que estaba na Bullosa vai e obliga a reclutar habitantes do Couto-Misto para a guerra contra os franceses. E eles collen e lle mandan a Coruña, que era onde estaba, bueno, non me acordo como se chama o nombre, bueno, a ente militar principal de Galicia, a xunta militar, lle mandan ese papel, e, bueno, papel xa con máis dereitos, porque según iban presentando papel, a teoría que se tú vas presentando papel, se van aproveitando, sí, pois bueno, pois agora che dicimos que non poden coller soldados para a guerra, agora che dicimos que non poden coller tal, e entón é como, cada vez que iban presentando papel, lle iban dando un privilexio. Vale, iso é a idea que eu me fago, é a tendencia que eu me fago. E entón lle mandan este señor a Bullosa unha carta e lle dicen que ten que soltar a esta xente que non a pode coller por exército porque están exentos de cumplir. Lembra que podes suscribirte ao podcast para recibir actualizacións de Na Volta da Folla. Vémonos no vindeiro episodio, no que nos adentraremos na figura histórica do Rei García e o seu longo e durante moito tempo esquecido legado.